Buen día. Bueno, veño fundamentalmente a transmitir a miña solidaridade e a solidaridade da Asociación pola Defensa da Ría de Pontevedra, non? Supoño que sabedes que somos unha asociación que temos un percorrido longo, non? Cumpliremos este ano 38 anos loitando pola recuperación e o saneamento da Ría de Pontevedra. E precisamente porque levamos tanto tempo loitando por esa recuperación da ría, é dicir, do noso territorio, pois temos que ser solidarios con quen os que tendes que enfrentar con que alguén os veña aquí a roubar o vosso territorio como roubaron gran parte da ría de Pontevedra con a extracción dunha celulosa, non? Nese caso foi a celulosa Ence, que en principio foi un complexo Ence e Enosa, que era unha electroquímica. Esa xa conseguimos pechala e imos conseguir pechar a fábrica de Ence, non? Por máis que vos parezca que 38 anos son moitos, non temos presa, ímola pechar. En todo caso, queremos transmitir que se estamos hoxe aquí é porque nós seguiremos defendendo o noso territorio, seguiremos defendendo outra maneira de facer territorio, outra maneira de cuidalo, e nese sentido coincidimos plenamente co manifesto que distintos profesionais, fundamentalmente arquitectos, pero tamén biólogos, edafólogos, como decía antes, non? Coincidimos plenamente porque nos seguiremos defendendo o noso dereito a un futuro mellor, non? A fábrica de celulosa destrozou a ría de Pontevedra por completo e nós non queremos que aquí poda pasar eso.